veciñal de Mouriscados, no concello pontevedrés de Mondariz, ten unha superficie de 291 hectáreas. Nel medran diferentes especies forestais e a súa xestión está centrada na produción de madeira de calidade, principalmente de coníferas, combinada con actividades complementarias como a apicultura. No ano 2022, creouse neste espazo un monte demostrativo, co obxectivo de servir de exemplo de boas prácticas de xestión forestal sostible e de conservación dos seus numerosos recursos naturais. Recursos que tamén debemos entender como servizos ecosistémicos. Ou o que é o mesmo, todos os beneficios que os ecosistemas lle proporcionan á sociedade e que son fundamentais para o noso benestar. Os montes ofrecen moitos destes servizos, pero neste caso, imos centrarnos en dous especialmente importantes: a auga e o patrimonio cultural. A xestión forestal e a protección da auga están estreitamente relacionadas. Os montes arborados cumpren unha importante función como reguladores naturais das cuncas hidrográficas. Ese é un dos seus grandes beneficios e, ademais, é algo que as árbores fan á perfección. As raíces actúan como un filtro natural. Axudan a que o solo reteña mellor a auga e evitan a erosión. Ademais, os montes reducen as escorras e mesmo captan a través das follas a humidade do aire, que logo se deposita no chan. A comunidade de montes de Mouriscados é moi consciente do valor da auga e por iso leva a cabo unha xestión forestal moi coidadosa e respectuosa coa conservación deste recurso. O río Xabriña, os regueiros do Castelo, da Porta da Fonte e da Lameiriña, xunto con numerosas charcas naturais, converten este monte nunha importante reserva de auga que a veciñanza aproveita mediante diferentes captacións para o seu consumo diario. A esta riqueza súmanse 10 depósitos de auga destinados á prevención de incendios forestais. Elementos imprescindibles para unha xestión sostible do monte que tamén contribúa a xerar novos servizos ecosistémicos, como o aumento da biodiversidade ligada aos humidais ou o uso recreativo dos espazos. O valor natural de Mouriscados complementase cun importante patrimonio cultural. As levadas de auga e os muíños que lle deron servizo á veciñanza durante séculos son elementos que hoxe teñen unha función moi vencellada co desfrute do medio natural, pero tamén co coñecemento do pasado. Mouriscados comparte coa parroquia veciña de Guillade unha grande riqueza arqueolóxica. No conxunto do Campo do Mouro atópanse xacementos que van desde o Neolítico ata a Idade Moderna. Máis de 5.000 anos de historia dos que nos quedaron a necrópole neolítica da Chan do Campo do Mouro, formada por unha decena de mámoas, e o xacemento do Coto do Santo, con restos de ocupación humana da Idade do Bronce, da Idade do Ferro e tamén de finais da época romana e o inicio da Idade Media. Asentamentos fortificados, mámoas e petróglifos son testemuñas do enorme interese histórico deste espazo e do esforzo que supón para a comunidade de Mouriscados conservar o patrimonio arqueolóxico no medio forestal. Ademais, polo monte de Mouriscados tamén discorre o Camiño da Franqueira. Esta ruta tradicional, coñecida como a Verea Vella, era e segue sendo utilizada polas persoas que van en romaría ao santuario de Santa María da Franqueira e antigamente comunicaba Ponte Areas coa Caniza. Toda esta riqueza natural e cultural converte o monte veciñal de Mouriscados nun monte multifuncional, capaz de xerar múltiples servizos ecosistémicos compatibles coa produción de madeira. Un exemplo claro de como unha xestión forestal sostible pode conservar, protexer e mesmo potenciar bens fundamentais para a sociedade.